As restriccións a consecuencia da crise sanitaria da Covid obrigaron a patronal nollesa a non seguir celebrando a tradicional Feira do Comercio, unha iniciativa comercial que tradicionalmente tiña lugar por estas datas, como remate ás rebaixas, e que se desenvolvía no pabillón municipal. No seu lugar decidiron organizar a campaña Bye Bye Rebaixas. Para presentarvos unha nova campaña que nunca fixemos e un pouco, para incentivar as ventas nesta etapa difícil que estamos vivindo e un pouco en sustitución da Feira do Comercio que se ven facendo desde aproximadamente fai uns 15 anos e que ora polas circunstancias é moi complicado de levar a cabo. Na campaña tomarán parte preto de 30 comercios que representan a diferentes sectores. Nos seus establecementos ofrecerán aos clientes descontos especiais, en moitos casos por riba do 50%. É como un final de rebaixas, pero con un aliciente importante, que é que todos os produtos teñen un 50% de desconto como mínimo. Excepto, hai unhas tendas de complementos e de bicicletas e demais que, pola súa característica do seu negocio, son unhas ofertas especiales, probablemente non se axusten exactamente a eses descontos. As outras 26, que son en total 26 tendas as que aquí están representadas tendas de moda, complementos, lencerías, deporte. A campaña iniciarase xa mañá venres e terá continuidade tamén o sábado durante todo o día e o domingo pola mañá.